A pasada fin de semana decorreu a 9ª edición da Mascarada Ibérica, celebrada o sábado en Viana do Bolo e o domingo en Vilariño de Conso. Este evento ten como obxectivo dar a coñecer a diversidade de máscaras e ritos entroido que temos en Galiza, mais tamén no conxunto da Península Ibérica, de lugares como Portugal, Asturias, País Vasco, Guadalaxara, Zamora, León, Extremadura, etc. Tamén tivemos a visita dunha mascarada do norte de Italia, convidada por primeira vez. Ver as máscaras fora do seu lugar de orixe non é o mellor para coñecer o seu rito, pero eventos como este non só axudan a divulgalas, senón que tamén son momentos para coñecer xente, aprender e desfrutar. No noso caso, é o quinto ano que asistimos á mascarada, un evento que xa é fixo no noso calendario e que compre apoiar este tipo de iniciativas que tamén buscan poñer en valor os concellos ao rural. Xa para rematar, queremos parabenizar a organización por todo o traballo levado adiante. Somos conscientes do moitísimo que supón facer isto e máis en concellos ao rural. En todo caso, vémonos na mascarada do ano 2025. Por certo, que remataba este vídeo sen dicir algo importante. Se queredes coñecer máis sobre a diversidade de máscaras entroido que temos no noso país, visitade as nosas conversas que temos en YouTube, iVoox e tamén Spotify.